Na mina de Barilongo, nas 25 escaleiras, pra namorar en os contos, din, din, dale, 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 don, don. Todas las mozas solteiras, pra namorar en os contos, din, din, dale, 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 don, don. Todas las mozas solteiras, os mineiros de Castrís, todos levan bilbaína, con un letrero que dice, din, din, dale, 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 don, don. Todo sale de la mina, con un letrero que dice, din, din, dale, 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 don, don. Todo sale de la mina. Na mina de Barilongo, no filo da campaíña, ali topei o amor, el din, din, dale, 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 don, don. Para toda a miña vida, ali topei o amor, el din, din, dale, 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 don, don. Para toda a miña vida. Quedaches de vir e viñeches, eu índache estou debendo, deixerme carta de pago, din, din, dale, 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 don, don. Deixe recibo correndo, deixesme carta de pago, din, din, dale, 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 don, don. Deixe recibo correndo. Non darres moito amor, que aquí te estou esperando. Freixo, din, din, dale, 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 don, don. É unha bota de caldo, enche de facer un freixo, din, din, dale, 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 don, don. É unha bota de caldo. Desde aí que non che vi, os camiños botan ervas, miña cariña de rosa, din, din, dale, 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 don, don. Xa pensei que non a eras, miña cariña de rosa, din, din, dale, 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 don, don. Xa pensei que non a eras. Somos Carlota e Leila, isto antes de nada, Un placer Carlota e conoceros. Leila. Somos do Fallado Podcast e, bueno, E, bueno, antes de nada, pois presentámosvos, decímosvos que imos estar aquí, pois, tindo unha charla cunhas convidadas que vos imos presentar agora, pero, bueno, sin nos esquecer, quen é para Acepta Folk? pues resulta que, bueno, estes rapaces ganaron este ano un premio Martín Kodax, que, bueno, son un dos premios máis importantes da música aquí en Galicia, na categoría de artista emerxente, así que ímonos estar escoitando despois ao longo da mañá, mentras, bueno, dura este programa e esta conversa, que por que estamos aquí hoxe? Donde estamos, Carlota, antes de nada? Primeiro de nada, seguro que todas as que estáis aquí presentes, os que están na casa non, pero as que estades aquí, sabedes que estamos en Vida Farma, que é unha cooperativa maiorista de distribuición farmacéutica, basicamente polo que timos medicamentos nas farmacias cada vez que vamos. E además, estuvestes facendo a visita, o sea que seguramente xa vistes como funciona. Nós tamén fomos facela, porque queríamos facer os deberes antes de vir aquí e, oye, quedámonos impresionadas con toda a logística que hai detrás, porque ahora falaremos un poquinho máis disto con xente que sabe moito do tema, pero a ti non te chama a atención, Carlota, cando vas á farmacia non teñen, pois, o que sei, Dalsi. E dinche, Vente ven pola al tarde. 6 que xa chutimos. Efectivamente. E Pois- como é posible? Pois hoxe imos descubrir un pouquiño eso, non, Leila? Efectivamente, e, bueno, Porque- temos entre o público a, bueno, rapaces do CPR Nebrija Torre de Hércules e tamén do CPR Cruz Vermella de A Coruña, que entendo que estades estudiando algo relacionado con este sector farmacéutico, ¿no? Sí, ¿no? Non vos poñades tímidos, que vos vamos a pedir que interveñades máis. Entón sabíades máis ou menos o que era que todo isto funcionaba a través de cooperativas, pero eu teño outra pregunta. Vos sabíades que este ano é o ano internacional do cooperativismo? Tiñades idea antes No. de vir aquí?
Bueno, pois nós estamos todas aquí porque este ano é o Ano Internacional do Cooperativismo que foi estableceu así a Organización das Nacións Unidas. Por que fixeron un pouco isto? Pois precisamente para visibilizar pois a labor que teñen as cooperativas, para transmitir todos estes valores do cooperativismo que imos estar falando diles, para impulsar que se establezan máis cooperativas e difundir pois esta maneira de traballo e, sobre todo, para transmitilo tamén á xente nova, que incluso Como vos. nolas dúas timos que admitir que o tiñamos un pouco olvidado, que o cooperativismo está máis presente nas nosas vidas do que pensamos. Sí, totalmente. Entonces, hoxe estamos aquí nestes outonos cooperativos que se fan precisamente pues, para coñecer os modelos de distintas empresas que están traballando aquí en Galicia con, bueno, baixo este modelo do cooperativismo, ¿no? da cooperativa. Vida Farma é un deses claros exemplos. Así que, se te parece, Carlota... Non nos enredamos máis. Non nos enredamos máis e convidamos a vir aquí a sentarse con nós a Miguel Reviejo, vocal do Consello Reitor de Vida Farma. E tamén imos dar paso a Ana Olveira, presidenta de Espazo COP, e de tomando asento. E tamén a Marta Mariño, directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Así que Social. imos recibilos cun forte aplauso. Bueno, como estades, antes de nada? Ben, moi ben. perfecto. Bueno. Genial aquí. Con tanto medicamento alrededor. Verdad, verdad. Claro, que fomos facer a visita xusto antes para que nos ensinaran como funciona Vida Farma realmente. Vos tamén estivestes facendo e chamounos moitísimo a atención a mí personalmente, sobre todo, a rapidez ca que vai todo, non? O que dicíamos antes de unha farmacia, ti pensas nela e non eres consciente de que en 4 horas tes os medicamentos que pides. O sea, é máis rápido que Amazon. Isto comentábanolo ti antes tamén, Miguel. Como funciona realmente Vida Farma? Como é este modelo? Pois é un modelo que xa leva moito tempo funcionando, que foi ao longo... O primeiro que quero facer é agradecer á Xunta de Galicia, á Consellería, que nos escolleranos para facer este evento aquí, que estou, pues, de verdad, orgulloso de que a nosa cooperativa poda recibir hoxe a tanta xente nova e que tiñamos aquí pues, este intercambio de opinións e de forma de ver as cousas. Pois, como che decía, a verdade é que levamos moito tempo e pouco a pouco a tecnoloxía é capaz de ir variando a forma de funcionar para chegar ao momento en que, como o veíais abaixo, o corte dun pedido das farmacias que nos fan aquí é a 2 da tarde e prácticamente a partir de 2:30, 3 xa estamos repartindo medicamentos nas farmacias o que leve 2-3 horas, pois unha farmacia que pide un medicamento ás 1:30, pois ás 4:30 xa o ten ali. Isto é a realidade. É complexa porque é moita tecnoloxía, é unha das tecnoloxías máis avanzadas que hoxe hai no mercado. Podes por a calquer empresa, eu dicía Amazon, dicía incluso, pois hai outras máis potentes que teñen unha rapidez no servicio, pero que non son tan rápidas como nós. Claro, que chamábanos a atención sobre todo ese robot, ¿no? Cando nos dixeches ti antes, temos un robot de 9 metros, claro, imaginaba de repente un robot e dixen eu, a ver, espero que isto non será en plan Transformers, ¿no? Pero, claro, é realmente un moi potente. Antes facíase todo isto manual e ainda así conseguías esa rapidez. Non tanta, pero... Bueno, xa nos poñíamos. Non tanta, non. Non, porque, bueno, antes eran moitas menos farmacias, antes as farmacias aquí non os podedes acordar, pero na Coruña, na Calle Real, e seguramente en Vigo tamén, que esti de Vigo, na calle principal de Vigo, había moitas farmacias, estaban máis xuntas. Antes íbase con unha cesta de mimbre e collendo os medicamentos a man e botándonos da cesta. De aí a lo que ti ves agora hai unha evolución de moitos anos, de moita tecnoloxía. Pero era moito máis lento, la verdade é que sí. Como se fósemos ao mercado de abastos. Literalmente. Pero contábanos antes tamén que Vida Farma como cooperativa fundouse no 43, se non me equivoco. Vida Farma non. Bueno, foi a anterior cooperativa que se integrou en Vida Farma. Nos fomos 12 cooperativas a nivel nacional as que fixemos unha fusión, unha integración,
unha integración conservando todos os orígenes de cada un delas, o arraigambre de cada unha delas. Vidafarma fundouse no ano 1942, perdón, Cofaga fundouse no ano 1942. Pois sí, leva casi prácticamente dentro de 17 anos, levaría 100 anos de funcionamento. Claro, e antes de ser cooperativa, como funcionaba? Porque sí que se decimos que incluso vos na página web poñedes somos cooperativa, somos farmacéutica, dar ese valor ao cooperativismo dentro Sí. do sector farmacéutico. Pero antes de que funcionase dese modelo, como funcionaba? Porque foron tempos moi difíciles as de nosos ancestros que tiñan unha competencia desleal, unha competencia moi forte de outros sectores como eran as droguerías. As droguerías eran moi fortes comercialmente e cando se abría unha farmacia tiña que suministrarse as droguerías e a unha a suministro e a outra non, os prezos son distintos, os custes eran distintos, entón aqueles compañeiros daqueles anos decidiron facer unha cooperativa para facer un suministro distinto. Tedes nun despacho aí un cadro con unha foto de 3 millóns de pesetas daquel entonces, que non sei cantos serían, porque xa me perdí con os euros, pero bueno, moi poucos euros, 18.000 euros. moi poucos euros serían, pero que eran moitos cartos naquel entonces. E empezaron aí, pois creo que foron 17 ou 18 compañeiros, e empezaron aí a fundar esa cooperativa que facía falta porque os drogueiros non lle suministraban os produtos en tempo e en forma. Entonces, temos que decir que gracias ás cooperativas pois podemos ter todos os medicamentos en igualdade de condicións, non? Igual a? Igualdade de condicións, que non teña que pagar máis nunha farmacia por estar no Caurel, nin que nos cheguen a tempo, que é o importante. O concepto de solidaridade, o concepto de equidade é unha norma xeral do ADN da nosa cooperativa, sí, señor. Sí, é certo. Nos suministramos a todos estén donde estén. Claro, eu creo que iso é quizás o máis importante de poñer en valor, non? Porque, como comentaba Carlota, unha farmacia no Courel ten o mismo servizo que unha farmacia aquí no centro da Coruña, non? E, ao final, eses son os valores do cooperativismo tamén, ese carácter social, non? De chegar a todo o mundo. Vidafarma tería sentido se non fose unha cooperativa? Bueno, hai moitas formas de funcionar e hai que ter un respeto a todas as visións do mundo mercantil. Se pode funcionar como sociedade anónima, pero é distinto. E o modelo en España é un dos mellores modelos en tema sanitario de farmacia e en outros tamén, en tema sanitario de seguridade social, de seguridade, de atención primaria, atención hospitalaria, un dos mellores modelos do mundo en todo o seu concepto sanitario. Eso hai que levarlo, non se pode levar sempre desde conceptos puramente mercantilistas. É difícil. Entón, este modelo vale moi ben para a farmacia en España, que non é outro que está en outros países e tamén funciona. Eu penso que dos mellores que funcionan está aquí, en noso país, en noso territorio, en nosa comunidade autónoma tamén. Marta, ti como directora xeral de Economía Social, como ves? Que faríamos sin cooperativas farmacéuticas aquí en Galicia? Hai moitas cousas que xa saíron, non? Pero sí que é certo que a esencia do cooperativismo, especialmente neste sector, o que permite é pois o que acabas de decir, non? Que aqueles territorios que están moi alonsados nos que hai unha farmacia e nos que moitas veces ese servicio é esencial, porque en Coruña, se nunha farmacia non atopas un produto, pois o mellor te podes ir ao final da calle Real e hai outra farmacia, non? Pero sí que no Courel o mellor é a única farmacia que hai en kilómetros a redonda, con xente maior, con xente enferma ou con certas condicións. A posibilidade que hai de permitir esta equidade, esta igualdade de reparto é moi importante. Dende a parte da economía social, o cooperativismo como tal é unha figura relevante da que en Galicia temos que botar peito, non? Porque sí que é certo que somos referentes pola nosa condición, o noso territorio disperso e moitas veces atopamos localidades moi lonxanas, non? Pero o cooperativismo nos permite tratar a todos por igual e que todos nos sintamos parte
de toda esa entidade, non? Esa é, basicamente, unha das esencias máis importantes do cooperativismo, sí. Ana, e ti, como presidenta de Espazo COP, que estás máis ubicada no tema ca nós, cantas cooperativas temos en Galicia? Pois superamos as 2.000. Superamos Máis de 2.000 2.000? máis de 2.000 cooperativas. E nos últimos 10 anos constituíronse máis de 1.000 en Galicia. Agora mesmo somos a segunda comunidade en constitución de cooperativas. Bueno, no ano 24, creo que este ano 25 non vamos a ir mal de números, pasa que tampouco non sei como van noutros Claro. territorios, pero sí que é certo que Galicia dou un salto moi cualitativo nos últimos 10 anos no que é a constitución e apoio ao cooperativismo e o coñecemento dunha fórmula que aínda sigue sendo moi descoñecida, pero que levamos moito tamén traballando para que isto non sexa así. Claro, Eu creo que dice- temos aínda esta concepción de Sí. as cooperativas Sí, moi asociadas ao ámbito máis agrario, sí. que o comentábamos antes de comezar tamén, non? E comentabas, Metiana, que realmente a farmacéutica, por exemplo, é tamén unhas desas máis asociadas tradicionalmente, non? Eu, se non me equivoco, as máis antigas, as que teñen máis tradición, sería o agro, evidentemente. Galicia é un país rural, era máis un país rural do que é agora mesmo, non a nivel productivo, pero evidentemente todo o que ten que ver con agrogandeiro ten moita tradición, digamos, teñen moitos anos as cooperativas. Temos tamén no sector do mar. No sector do mar tamén temos unha tradición importante. Galicia hai unha parte que é agro e outra parte que é mar, e as farmacéuticas tamén son unha das máis antigas, non? Si é certo que nos últimos anos o cooperativismo de traballo, é dicir, o que ten que ver con autoemprego, o que ten que ver con emprendemento, o que ten que ver con posta en marcha de empresas máis pequeniñas, pero non deixamos de ser empresas, pois é o que está tendo máis peso e máis pulo. De feito, o 80% das novas cooperativas en Galicia, bueno, 88 ano pasado en Galicia, son cooperativas de traballo asociado, é dicir, persoas novas ou non novas que deciden crear a súa empresa con esta fórmula. Claro, a min antes chamaba a atención que estábamos falando que sí que igual falta ese descoñecemento de que as cooperativas son tan importantes pois no noso territorio. E chamou ainda máis a atención porque o falaba con Leila de que nós mesmos non éramos conscientes de que todo o sistema farmacéutico funcionaba a través das cooperativas. E contábasnos que ibas aos coles e aos instis pois Sí. para facer esta divulgación e poñías este exemplo, non? Efectivamente, pero tamén poñemos outros exemplos porque tamén a xente non é consciente que o millor o grupo de música que lles gusta é unha cooperativa, ou a empresa onde van cortar o pelo é unha cooperativa, a librería pode ser unha cooperativa, é dicir, o cooperativismo está presente en casi todos os sectores productivos que existen en Galicia, en maior ou menor medida, pode ser máis grandes ou máis pequenas, pero nós temos esa permeabilidade no sector. É certo que temos grandes retos todavía, como que, por exemplo, en Galicia seguimos sendo unha das poucas comunidades autónomas que non conta con formación especializada no ámbito de economía social, no ámbito universitario. E tamén é certo que nos plans de estudios, aínda que si aparecen nas leis, hai profesores e profesoras que todavía non levan o modelo aos centros de ensino, ben sexan de FP, ben sexan de ensinos medios ou de ensinos universitarios. De feito, na última reforma da Lei de Universidades aparece a economía social como un dos pilares da propia Lei de Universidades, co cual esperemos que todos estes cambios que están levando a cabo axuden a trasladar a economía social e o cooperativismo en particular como fórmulas empresariais que realmente a xente as coñeza. Neste sentido, cal é o papel que tindes vos en Espazo COP pois para intentar transmitir a xente máis nova ou cales son os incentivos ou a maneira de intentar visibilizar que pois os beneficios que hai de montar unha cooperativa, pero tamén cales son eses incentivos pois para montalas? Nos, en Espazo COP, digamos que temos tres labores principais, non? Hai unha labor de divulgación, como ben dís, vale? De divulgación, de dar a coñecer a marca, de dar a coñecer a fórmula empresarial, porque non podemos olvidarnos que somos empresas, é dicir, cando Vidafarma fala de repartir medicamentos, o fala tamén desde unha óptica empresarial. A rentabilidade nas nosas, as contas de resultados nas nosas empresas tamén ten que estar aí. Temos a parte de divulgación, temos unha parte de acompañamento a novos proxectos, calquera persoa, calquera grupo de persoas que este interesado en montar unha cooperativa, en poñer en marcha a súa idea empresarial ou incluso en transformar a súa empresa nun modelo cooperativo, pode achegarse a Espazo COP, que a través dos distintos programas, ben se sean financiados pola Rede Usumo ou ben se sean financiados
neste caso por Fondo Social Europeo, podemos acompañalos de forma gratuita. E despois temos a terceira pata, que para nós tamén non digamos que a máis importante, é a de representar as cooperativas en Galicia e velar para que os nosos intereses non estean por detrás de outros modelos empresariais, porque aínda dentro da administración tamén temos, entre outros sectores, tamén temos que difundir e divulgar moito a fórmula cooperativa. E supoño que aquí tamén ten un papel importante a Consellería e, bueno, e o COGACO tamén, non? Sí, dende a Consellería e ademais, digamos, é o ámbito que eu represento, non? A idea de trasladar as fórmulas de economía social ten unha clave fundamental que é bueno, o arraigo no territorio, non? A necesidade de recuperar eses territorios que se están abandonando e que nos que a fórmula cooperativa neste caso ten moito que dicir, non? Porque realmente as cooperativas no territorio responden ás necesidades e ás demandas específicas da xente que vive ali, non? Non queremos que se marche simplemente porque non poda desenvolver o seu proxecto. Entendemos que a fórmula cooperativa nun territorio pequeno se pode desenvolver moi ben. Igual que Espazo Coop, en ese sentido, que facemos é difundir, pero tamén apoiar tanto a constitución como o mantemento de cooperativas, como a transformación de sociedades que deciden transformarse en cooperativa porque creen que o seu modelo lles permite evolucionar mellor, non? E para eso, pues, damos axudas a través de ordes de subvencións ás cooperativas que se constitúen. Se constitúen e son todas mulleres, dependendo un pouco das circunstancias, pero fomentamos que as cooperativas tamén entren as mulleres como parte fundamental desta fórmula, maiores de determinada edade ou en determinadas circunstancias, pero tamén fomentamos e apoiamos económicamente as entidades que se transforman en cooperativa ou que contratan a xente para poder formar parte desa cooperativa. Hai distintas fórmulas de axuda. Na parte de difusión entramos nos centros educativos, nos centros de formación profesional, nos centros universitarios, a través de premios nos que potenciamos pues, que se constitúan cooperativas dentro das propias aulas, ¿no? Desenvolvan nas aulas proxectos cooperativos que premiamos e moitas veces eses proxectos continúan sendo unha cooperativa pues, con moito éxito en algúns casos, ¿no? Falamos de que dentro do cooperativismo existen as cooperativas xuvenís que intentan recoller ese espírito cooperativo, esa enerxía que ten a xuventude e que, ademais, o cooperativismo apoia moito, non? En un grupo de xente que non ten que ser máis de 2 ou 3, depende, 2, sí, en principio 2, pero bueno, 2 ás veces é como... Pero sí que é certo que se pode constituir unha cooperativa cando hai unha idea que se pode desenvolver, non? Entón, nas aulas, o que se pretende é que dende a aula se apoie este proxecto e se dan unha serie de premios que o permitan. Este tipo de eventos axudan a coñecer o modelo, a romper estereotipos, non? Hai o que decía Ana antes, non? Solo hai que pasearse un pouco e preguntar moitas das cousas que estades a facer agora mesmo ou cando saídes á rúa, cousas que merquedes, vais a mercar un xeado ou vais a escoitar unha canción e seguramente en moitos dos casos ese grupo que estades a escoitar, como decía Ana, pois é unha cooperativa, ese xeado que estáis a tomar é de unha cooperativa ou ese polo de Coren e de tal é de unha cooperativa, non? Entón, o xogo de descubrir a fórmula é moi interesante. Vai moito, ademais, coa xuventude e coa creatividade. Claro, ahora que estamos aquí e saleu este tema das aulas e demais, por exemplo, os que estades aquí, alguén pensou en emprender unha vez remateu os estudos? Nadie. A ver, xa se queda un pouco de medo, o de emprender. Pero seguro que algunha vez se vos pasou pola cabeza. Esto de ser tu propio jefe, estas cousas. Algún proyecto personal. Claro. Nada de nada. Bueno, seguro que sí. Hai que investigar isto. Pero, claro, por exemplo, pensando iso, en xente nova, ¿no? Que quere, pois, empezar un proxecto, o que dicíamos, dá un pouco de medo lanzarse á piscina nestos casos. Por que unha cooperativa? Por que escoller un modelo de cooperativa? E non, pois, unha sociedade ou unha asociación, non sei, o que sexa. Home, eu creo que o modelo cooperativo, bueno, que non vou a decir eu, non, pero creo que o modelo cooperativo se axusta moito a
Non se asusta a todas as persoas, porque sí que tes que ter como uns principios e os valores, pero sí que está moi alineado aos principios e aos valores que rixen agora mesmo a sociedade, non? Ou polo menos algúns deses principios. Nas cooperativas a democracia é un dos principais principios, co cual todas as persoas que formamos parte dunha cooperativa temos o mismo voto. É dicir, dá igual o capital que teñamos invertido na empresa, a hora de votar, de tomar as decisións, pois votamos igual. Vale? Tamén podemos entrar e salir da sociedade dunha forma sinxela, non como noutros modelos empresariais. Temos o principio de formación e educación, que eso o que nos fai é obligarnos a formarnos, pero tamén temos dereito a saber como está a nosa empresa, como funciona, cal é a realidade de cada unha delas. E despois, para min tamén é un principio que coida moito non só das persoas que formamos parte desa empresa, sino da sociedade no seu conxunto. Vale? Ou polo menos da sociedade que está arredor das nosas empresas. Antes falabas ti do premio que recibiron o Martín Codas, por exemplo. Martín Codas tamén é unha cooperativa e neste caso eles decidiron apoiar a cultura galega. É dicir, hai esa vocación de apoiar que é un dos principios que temos, o desenvolvemento sostible ou o desenrolo local. E despois tamén, para min hai outro principio ou outra forma de funcionar que é moi fácil, sobre todo na xente máis nova e sobre todo nas mulleres, e que ten que ver con ese principio de democracia que dicía antes, que nós non temos, ou sobre todo no cooperativismo de traballo, non se dan desigualdades á hora do emprego, vale? É dicir, cobramos, non temos teitos de cristal, non temos chans pegañentos, non hai diferencias salariais entre homes e mulleres, porque ao final somos nós mesmas quen establecemos que poñemos esas condicións. Entonces, ninguén vai a establecer que vai a discriminarse no seu posto de traballo, non? Por exemplo. Entonces, esas condicións sí que nos axudan moito. Cando unha persoa decide montar unha cooperativa, sabe que non se vai a ter que pegar de codazos cos seus compañeiros ou compañeiras para facer promoción profesional, por exemplo. E iso non se dá noutras fórmulas empresariales. Sí, eu creo que unha das claves é que as cooperativas son empresas, o sea, sempre falamos, non estamos a falar de que aquí somos a Madre Teresa de Calcuta, que vamos a vivir senón que sí que é certo que teñen un rendemento, teñen unha viabilidade económica e funcionan dentro do mercado. Pero a comodidade do traballo dentro da cooperativa se ve reflectida sobre todo nese funcionamento democrático que realmente cando estades no colexio e moitas veces tendes eses ideales, non? Pero podedes velo por fora ou ben nos vosos pais ou en na xente que traballa en empresas nas que, como di Ana, non? Ten que loitar un pouco por conseguir esa posición ou por competir internamente, non solamente fora para que a súa empresa ou que a empresa na que traballa consiga un certo rendemento, pero sí que é certo que dentro da cooperativa o funcionamento democrático permite ese equilibrio. De aí que, o que decía Ana, que non todo o mundo pode montar unha cooperativa, pero sí que o ideal sería que todo o mundo puidese facelo, porque supón un equilibrio e unha comodidade no seu funcionamento, o que non significa que haxa que traballar dentro dela e que haxa que estructurala pois, nun consello de dirección, que haxa que tomar unhas decisións, pero que todo o mundo participa dese proceso. Eso é moi importante porque os resultados da empresa son propios de cada un dos que forman esa empresa. Eso é un orgullo para quen forma parte dunha cooperativa. Claro, pero intentar levar un rendemento económico tamén. Sí, claro. Evidentemente, quero dicir, non só é un orgullo, sino que os beneficios da cooperativa tamén revirten nos seus socios directamente, con lo cual, ao final, o rendemento económico é maior que noutros modelos. E hai unha cousa tamén importante que non hai que esquecer, que hai un sistema de control interno polos propios socios sobre las gobernanzas, as gobernanzas son os consellos rectores, os que están mandando na cooperativa, teñen un control interno moi forte. Por qué? Porque cada 4 anos que hai eleccións, pódese presentar calquer outro socio a ese posto si el pensa que non está, si el pensa, xunto con outros socios, compañeiros, que non está ben regulado, que non está ben levada a cooperativa. E isto obriga a todos os rectores a intentar facer as cosas o mellor posible, porque senón van a ter cada 4 anos
pues, un examen de aprobación con unas novas eleccións. Eso é importante, e en esas eleccións non entra o capital mercantil que din non, eu teño o 50% da empresa e decido que eles sigan outros 4 anos máis, non? Como dicían aquí, é un socio, un voto, hai que convencer a xente de que se está a facer ben, porque se non se convence a xente que se está a facer ben, hai un problema. Entón, hai que resolverlo e poden ser outras persoas que o teñan que resolver. É un tema moi importante porque dá moita seguridade á xente que está traballando en esos espazos, en os espacios cooperativos, e teñen a posibilidade de trocar todo o sistema e cambiarlo nas próximas eleccións. Claro, unha rendición de cuentas moito máis clara, digamos, no? E además moito máis frecuente tamén. Aquí en Vidafarma, por exemplo, os socios, máis ala de esa capacidade de decisión cada 4 anos, teñen algún outro papel, pois non sei, na toma de decisións, por exemplo? Na toma de decisión está moi regulada. Nós temos un sistema que eu estaba falando porque, al ser unha gran empresa, o problema que temos moitas veces é de ser capaces de dar cabida ou dar oído a las distintas territorialidades que hai en noso espazo cooperativo, non? Entonces, bueno, non é o mesmo Castilla, non é o mesmo Extremadura, Andalucía que Galiza. Ben, nos temos un sistema que é unos consellos territoriales que non son vinculantes, pero sí están absorbendo toda a problemática dos socios de esta zona. Os consellos territoriales están no territorio galego, son 15 socios que entran neste consello territorial, que sus decisións non son vinculantes, hai que decirlo ben, porque a única decisión vinculante é a do Consello Rector Nacional, pero que sí sirven de enlace para saber o que están pasando en os distintos territorios. Os distintos territorios sean as distintas provincias ou socios que están traballando, o que teñen farmacia en Lugo, en Ourense, en Pontevedra ou en La Coruña. Non? En La Coruña. Ben, este é un sistema que nos dá a posibilidade de palpar as necesidades dos socios. E logo temos outro sistema complementario que son os departamentos comerciales moi potentes, formados por farmacéuticos, que chegan aos socios constantemente, teñen su cuota de socios cada un deles que teñen que visitar e que teñen que preguntar si as cousas van ben, si teñen algún problema, si estamos facéndolo ben ou queren alguna outra cousa. E aí é onde tamén temos a doble vía. Por un lado, socios compañeiros que teñen todos os socios da cooperativa acceso a eles, e por outro lado, unha máis directa, máis cercana, que é a de departamentos comerciales, que nós intentamos facer que os departamentos comerciales sexan moi formados, moi profesionales, e se pode ser que sexan de farmacéutico. Claro, Miguel, falabas antes de que non é o mismo pois unha cooperativa farmacéutica aquí que en Castilla. Cales crees que son os retos que está afrontando agora pois a Vidafarma en Galicia? Quizáis pois distribución farmacéutica no rural, ou cales son eses retos máis destacados? Non, máis nos pasamos varios retos nestos 8 anos que levamos funcionando, 9 anos, xa que levamos funcionando. E foron retos difíciles porque foi unha integración total, retos informáticos, retos de recursos humanos, e logo a pandemia, que non nos podemos olvidar da pandemia, que a pandemia foi no ano 20 e supuso un corte total de toda a actividade mercantil, a excepción da sanitaria, que tivemos que seguir facendo cousas e suministrando as oficinas de farmacia. Ese corte foi un corte de 2 ou 3 anos, e en este momento, onde estamos? Pois estamos intentando mellorar todos os nosos almacenes, mellorar todas as necesidades de nosos socios en cuestión de rutas, mellorar a calidade do suministro, é dicir, unha mellora interna da nosa relación dos suministros, da infraestructura cos socios. E logo tamén mellorar os servicios que falábamos antes así por enriba, que estamos dando aos socios, servicios sanitarios, de proxectos sanitarios que temos regulados e que poden axudar na oficina de farmacia a facelo mellor. Por exemplo, temos uno que é o INACHEC, que é para ver como se pode
dar a los pacientes, aos doentes, pois unas dosis de aerosol e que saiban eles facerlo ben. E hai un tema importante que estamos virando neste momento, nestes intres. Estamos intentando chegar a facer todas as cousas de servicios non só para os socios farmacéuticos, sino un escalón máis. Queremos que o ciudadán, sexa ciudadán que entra, usuario que entra na oficina de farmacia, o cidadán que ten un problema de saúde, que sería un doente, pois que os cidadáns teñan como sexa a nosa última visión das nosas actividades. É dicir, que cando fagamos actividades de cara ao farmacéutico, o último preceptor, o cidadán, salga beneficiado e teña pois, un servicio que lle valga para él, non só ao farmacéutico. Non queremos quedarnos aquí. Queremos avanzar un paso máis hacia ese servicio da sociedade que o está pedindo moitas veces en cuestión de saúde, porque todos queremos estar saos e, como decías ti, cada vez vivimos máis, e cada vez hai máis xente maior, e cada vez hai máis soidade na xente maior. Nese momento estamos facendo pois, unos plans de detección de soidade na xente maior. Eso é moi importante porque as farmacias son un punto onde poden detectar cando hai unha persoa soa que está na súa casa, que non ten medios ou que ten medios poucos ou que está simplemente que ten unha gran soidade a súa alrededor. E iso podemos facer unha gran labor. Por lo tanto, non só quedan na oficina de farmacia, sino que estamos, o noso reto é dar un paso máis para chegar ao cidadano e para chegar ao doente. Pues, de logo, isto é un reto moi grande, tendo en conta pues, a tendencia, ¿no? Que temos hacia esa poboación cada vez máis avillentada. Tamén, como comentabas antes ti, Marta, o tema do despoboamento rural, que tamén as cooperativas poden axudar. Ana, te dicías o tema de que cada vez haxa máis mulleres, xente máis nova. Se vos parece, imos deixar aquí a conversa, porque, bueno, queríamos preguntar ao público a ver se vos animades ahora a contestarnos. Bueno, a vos que é o que máis vos chama a atención deste sector? Que xa que o estades estudiando, digo eu que vos gustará, polo menos. Nadie se anima? Nadie nos quere dicir nada? A ver, levantade a mão. Cantas de vos sabíades que a farmacéutica funcionaba a través de cooperativas antes de entrar a estudar? Alguén tiña que sabelo, seguro, Igual non, Porque, bueno, antes de entrar a estudiar... Eu non o sabía, somos Unha multinacional somos farmacéutica. as grandes descoñecidas do sistema económico. Xa, nós temos que admitir que tampouco sabíamos hasta non fai tanto. Hasta fai nada, Sí. por eso nos estamos sorprendidas de que igual non hai tanta esta transmisión. Que ciclo estudiades? Como se chama o ciclo? Como? Técnico? Vale, técnico en farmacia para farmacia. No ciclo si vos falaron das cooperativas. A ver, pasadelle o micro a esta rapaza. Como te chamas? Aproveitando. Como te chamas? Hola, María. María. No ciclo falaron vos das cooperativas e destes modelos. Sí. E que foi cando vos lo contaron o que máis vos chamou a atención? Pues que es uno de los primeros eslabones, por así decirlo. E que sen el non, Sí. non sería posible isto. Bueno, non sei, no teu caso, por exemplo, eres do rural ou dunha cidade? A las afueras de Coruña, Perillo. Vale. Un urbano. Exacto. Claro, é que nós, sobre todo, centramos moito o tema hoxe en iso, non? Na importancia disto para o rural. Nós, por exemplo, no las dúas, que comentábamos antes, vimos de zonas rurales e que seguramente, se a farmacia tivese que ter estes medicamentos, non podería telos e entonces que pasa ca xente nesas zonas? A vos pasouvos algunha vez de ir á farmacia que vos dixeran eso, vente pola tarde, que cho teño? Sí. Moitísimas, non? A diario prácticamente pasa isto, vamos. Entonces, claro, queríamos tamén saber pues, a vosa visión como futuros traballadores de este sector. Non sei se queres preguntarte algo máis, No, Carlota. que foi o que máis vos sorprendeu da visita? Que dixerades, non imaginaba que funcionaría así isto. Alguén se anima? Viste los robots, non? A nos sorprendeu o robot, vamos ser Claro. sinceras, porque iba a unha velocidade tremenda. Claro.
Que foi o que máis vos chamou a atención? A min tamén me chamou bastante a atención os medicamentos que estaban nas neveras, que parecía o pasillo dos congelados do súper. Non sei. Non, as tiras estas de medicamentos todas que subían e Efectivamente. baixaban. Sí, as tiras Era que como se ibas por recargan. diante e decía, Claro, Bueno, eu madre preguntaba tamén porque decía, vale, están ordenados, pero dentro dun mes igual xa non hai tanta gripe e cambian, e veñen as alergias en primavera e volven cambiar. É increíble. Que te sorprende a xente cando ven aquí de visita? Non sei se soledes facer moitas visitas. Non as fago eu porque temos profesionais moi aceitados para facerlas. Pero eu penso que o que chama a atención é en xeral o descoñecemento que se ten de todo este tema e cando se chega aí abaixo se dice, Dios mío, lo que hai aquí, que barbaridade. Porque desde as cubetas que se limpan antes de entrar hasta os carrís por donde van, e van soas, porque van funcionando. E logo chegas unha cubeta e a mí chamame a atención que está marcado con códigos QR, non é nada especial nestes momentos. Chamame a atención como as cubetas nunca se equivocan cando teñen que sair por unha liña ou sair por a outra. Sí. É curioso. Totalmente. E despois nos chegamos á farmacia e timos todo, e claro, non lle damos importancia pois a todo o mecanismo que hai detrás. Claro, non sabes o que tes hasta que o perdes, así que ás que veces menos compro mal. informarse máis para darlle valor ás cousas. Bueno, imos escoitar de novo a Pareceta Folk e despois xa pechamos esta conversa que foi pues, un rato moi agradable. Así que escoitámonos eles. Un aplauso, venga, mentras se preparan. Bueno, moitísimas gracias, chicos, por estar aquí hoxe. Vos non seredes cooperativa, por casualidade, non? Que era o que queríamos escoitar, xusto.
Ves? Pois adiante, Xa está, logro adiante. conseguido. Xa falades podemos aí. marchar tranquilos todos para casa. En Espacio Cop acompañámosvos sin ningún problema, ¿eh? Oye, nos queríamos vos preguntar, claro, vos hoxe estades aquí, ademais porque sodes para Zetafolk e estamos nunha farmacéutica. Que isto era irnos ao chiste fácil, pero bueno, queremos saber o porqué do nombre. Música para quitar as migrañas, vimos que vos definides así. Sí, ao final é o que máis acompaña o nome tamén. É dicir, ao final, en vez de despois da festa, pois, tomar o medicamento, pois, despois da festa, pois, máis festa, tomar algo máis. Bueno, moi boa filosofía. E por que pensastes en este nombre? Realmente, hai veces que non ten moito misterio o asunto. Non, realmente estaban facendo un pouco de brainstorming e tamén é certo que se o faz precisamente despois de sair de festa é máis fácil que se te ocurra este nome. Unha xa pregunta para rematar, porque se vos forades un medicamento, se a vosa música fose un medicamento, que poñería no prospecto? Ilumínose a cara. Eu considero que sería perjudicial. Entonces, eu penso que sería pues, no ingerir despois de, non sei, o que poñe, bueno, despois de salir de festa, supoño. Sí, non mesturar con alcohol, porque senón... Non abusar del en moitas horas. Dosis recomendada, ¿no? Moi ben, moi ben. Nin sair de festa tampouco tanto. Como para ter que tomar un paracetamol. Que bueno, hai de decir que eu como enfermeira sei que o paracetamol non quita as migrañas. Pero como eu vin depois do grupo, dixeronme, bueno, pero agora non imos cambiar isto. Efectivamente. Eu, bueno, vale, pero... Eso mellor non o dijades. Cando vos pregunto, non o Contra a túa dijades, vale. voluntad, pois hai que Esto apontar. podíase cortar. Exacto. Oye, pues moitísimas gracias. Dámosles outro aplauso, venga. vos. Pero son moi vos, eh? Son Moi moi vos, vos. sí. Ves? Boa porque non quitará o paracetamol as migrañas, pero vostedes seguro que Seguro que sí, seguro que sí. Hombre, que por eso ganaron o premio Martín Codax, Outra tamén. cooperativa, que todos íbamos aquí con moitos coñecementos. Bueno, deu para moito mañá, non? A ver, aquí cerrando isto, ¿no? Iremos cerrando, sí, pero cerramos un pouco a medias, porque os outonos cooperativos empezaron hoxe, pero mañá hai unha nova xornada, neste caso mudamos o sector agrario, que imos a Casal Vilar, en Touro. que non digamos mal. Entonces, nada, Para ali falar repetiremos... sobre Clun. Sí, sobre Clun, alá imos. Moitas gracias pois por abrirnos as portas de Vida Farma. A verdade é que nos imos, creo que falo por todos os que estamos aquí presentes, que nos imos con moitos coñecementos sobre cooperativas, sobre Vida Farma, sobre como funciona todo este mundo. Moitas gracias pola vosa participación. Cuéntanos. Solamente unha última cousa que me gustaría invitarvos a todos vos o día 11 de decembro, que celebramos o peche do Ano Internacional do Cooperativismo, que este ano e imos coñecer moitas cousas interesantes e descoñecer tamén, a parte desas cooperativas que temos na rúa, tanto grupos de música como outro tipo de entidades. Vamos a facelo en Santiago, na Plaza da Quintana, co cal pola tarde, ás 5:30. Se algún de vos se pasa por aí, ou vos podedes pasar, que vai ser moi divertido. Exacto, nós tamén estaremos ali ese día, así que sí. Decir que tanto Espacio Coruña, Espacio Cooperativa, como a Xunta de Galicia, por medio da Consellería, nos ten a vosa disposición para colaborar en todos aqueles temas que queirades, e aquí está a vosa cooperativa e a vosa casa tamén. Pois mira, imos quedarnos con eso. Hoxe foi a nosa casa, dende logo, Vida Farma, polo menos. Que sí. Así que nada, Ana, Miguel, Marta, moitísimas gracias aos tres por participar. E o ano das cooperativas continúa, O sea que, nada, nós tamén nos imos con esta hora. Cada un investigade na casa sobre as cooperativas, ente que xa levades bastante sabido. Así que, moitísimas gracias a todos. E despedirémonos con outro temiña de Paracetafolk, non? Efectivamente, ímonos despedir Pois ahora moitas con Paracetafolk de novo.
E rapaciños da iresa feita, vide bailar o son do gaiteiro, que se arrepica o tamborileiro, e o meu pandeiro vai comezar. O seu patrón da nosa mesa, o seu patrón da nosa aldea, non haberá festa como ela, tan feiticeira noutro lugar. Motiños da iresa feita, o pandeiro non dá nada. Motiños da iresa feita, o pandeiro non dá nada. Queremos pandeiro, queremos pandeiretada. Nos non queremos pandeiro, queremos pandeiretada. Ai la lelo, ai la lalo, ai la lelo, ai la la. Que rapaciños da iresa feita, vide bailar o son do gaiteiro, que se arrepica o tamborileiro, e o meu pandeiro vai comezar. Hoxe facemos a nosa festa, o teu patrón da nosa aldea, non haberá festa como ela, tan feiticeira noutro lugar. Damos gracias por ver tanto bailador. Damos gracias por ver tanto bailador. Mais graciado por cantar e corde para Cetafón. Mais graciado por cantar e corde para Cetafón. Ai la lelo, ai la lalo, ai la lelo, ai la la. Ei rapaciños da iresa feita, vide bailar o son do gaiteiro, que se arrepica o tamborileiro, e o meu pandeiro vai comezar. Hoxe facemos a nosa festa, o seu patrón da nosa aldea, non haberá festa